Verán de formación digital en Ribeira, a Aula CEMIT e a Casa da Mocidade acollerán 3 cursos para mozos e 2 para adultos de diferentes niveis. O Concello de Ribeira aposta unha vez máis por impulsar actividades formativas no eido digital, reafirmando por que é un dos municipios con máis propostas nesta temática. O concelleiro de Novas Tecnoloxías, Francisco Suárez Puerta, concretou que neste período estival os protagonistas serán os máis novos, pero tamén haberá espazo para os adultos con 2 cursos. Vamos a facer durante o mes de xullo e agosto solo unha hora de curso para os adultos, de 1 da tarde ás 2 da tarde, e vamos a dividilo en 2 niveles. O nivel básico, que terá lugar en xullo, como é habitual, vamos a traballar a través de LibreOffice e os procesadores de texto para que quen non teña todavía coñecemento de como se empregan este tipo de programas pois podan aprender a usalos os editores de texto dunha forma básica. Igual que se vai a aprender a utilizar o CalcMe, que é o que sería o Excel. O igual que se ensinará como realizar buscas efectivas en Google, o uso básico da IA ou como navegar de forma segura. E no mes de agosto será quen dado curso avanzado no mesmo horario. Igual de procesador de textos e folla de cálculo, pero xa nun nivel máis avanzado. Neles van a aprender pois a utilización de estilos, cabeceiras, índices por parte do editor de texto e van a aprender a utilizar fórmulas avanzadas, a utilizar funcións condicionais, tarefas de macros, filtros, etc. na utilización do Excel, que xa son un pouco máis complicadas. Despois van a aprender a utilizar páxinas e apps para exercitar a memoria e distintas ferramentas digitais que son un pouco máis complicadas que o que é simplemente a navegación digital, e a utilización de Google Maps e Google Earth, que tamén non lo demandan moito. E tamén se afondará na firma electrónica, a renovación do DNI ou como solicitar unha cita médica por internet, ademais de ter máis competencias na IA. Ao longo do verán desenvolverase o campamento digital pensado para nenos e nenas de entre 9 e 13 anos. A lugar de luns a venres de 9 a 12 da mañán. O campamento digital ten como obxectivo que os rapaces aprendan a crear contido digital, saber equilibrar o uso de tecnoloxía con outras actividades, así como cuidar tamén a privacidade nas redes sociais. Temos que entender que os nenos son nativos digitais, pero que non teñen coñecemento das barreiras que poden supoñer a privacidade. Crecen nun mundo no que a exposición e a fórmula básica de presentarse ao mundo hai que entender que todo ten un límite e explicarlo sobre todo eso a nenos de 9, 10, 11, 12 anos. O segundo dos cursos pensados para a mocidade é o Pobo Digital, enfocado para unha franxa de idade de 11 a 14 anos, que se celebrará de luns a xoves de 12 a 2 da tarde. Serán de luns a xoves de 12 a 2 da tarde, como decía. Isto xa é para unha idade un pouco superior, no que aprenderán a navegar de forma segura, a identificar fake news, pois, con esta idade xa empezan a ler distintas noticias e a prestar atención a outro tipo de cousas e teñen que aprender a diferenciar o grande da paxa. Tamén se vai a centrar en que podan aprender as ferramentas para facer un podcast ou expresar as súas ideas de forma digital. E por último está o Verán Digital, que se desenvolverá na Aula CEMIT de 10 a 1 da tarde nos meses de xullo e agosto e está pensado para unha franxa de menor idade de 8 a 11 anos. A idea é que estes nenos podan estar esas 3 horas, porque máis tempo non aguantan sentados diante dunha pantalla, aprendendo algunhas das cousas máis básicas que teñen que para empezar a ter ferramentas de cara ao futuro, é dicir, mecanografía para que non escriban de calqueira maneira, senón que fagan de forma correcta, iniciación a escritura a través de edición de textos ou imaxes, imprés, que é dicir que fagan realización de presentacións, é dicir, traballos para as clases e demais. O Pobo Digital e o campamento digital realizaránse na Casa da Xuventude. As inscricións poden facerse na Aula CEMIT ata completar as prazas, das que hai disponibles unha vintena por cada curso.